Hoxe tócame falar da piscina municipal, esta maravillosa infraestructura deportiva de saúde que está aberta desde o ano 21, vai facer 5 anos xa. A verdade é que é unha enorme satisfacción comprobar como cada día veñen centos de persoas a utilizar este servizo, que está preparado para que todas as persoas, con independencia da súa idade, podan utilizalo. Foi un longo percorrido, a verdade que contábamos con que esta situación de provisionalidade pudéramos ter resolta antes e non foi posible, pero se podo anunciar, estou en condicións de anunciar que comeza a conta atrás. A documentación está preparada, comezamos a súa tramitación e, como digo, nos próximos meses a piscina xa será unha realidade en toda a súa plenitude. Por lo tanto, unha vez que teñamos adxudicado ese novo contrato, significará que virá unha empresa e se fará cargo de prestar a totalidade dos servizos co que naceu esta piscina, non solamente o que é a piscina propiamente, como un vaso de agua onde a xente pode utilizar para nadar, senón tamén que todas as salas que hai previstas para todo tipo de actividades gimnásticas e de fitness xa estén en funcionamento tal e como foi concebida, como foi diseñada. E, polo tanto, bueno, un esforzo tamén, como comentaba, económico moi importante tamén. Este contrato vai a supoñer que, coa duración que ten previsto, que serían 4 anos iniciais máis un ano de prórroga, nos iremos a un contrato que rondará os 2 millóns de euros e, polo tanto, que supuso todo un esforzo tamén por parte dos servizos técnicos municipais, do persoal, en este caso, deses servizos, para poñer en marcha todos os documentos necesarios e poder licitar neste momento xa dunha vez por todas e con garantías este novo servizo. O que sí nos viñan preguntando con moitísima insistencia durante estes anos tamén é que poida haber actividades dirixidas, con monitores, con socorristas, para todos os públicos, para que desde os máis pequenos a máis maiores pois poidan ter tamén actividades programadas de gimnasias, actividades programadas tamén de natación.